Pero. Perdón? Que algún libro che leería. Ah, claro, pero. Pero que? Avisarei cando vai a traer o título. Vale, un segundito. Eu son de Vigo tamén, as nosas historias son moi parecidas ao principio, non? O único centro universitario da USC que existía en Vigo era a escola de peritos, e os fillos dos traballadores pois tiñamos esa posibilidad. Fixen peritos como o Manolo Reboiras, como Moncho Reboiras. Ese sí, uns anos antes, eu rematei no ano 1965. Bueno, e logo fui a Madrid. Fui a Madrid para terminar en Inxeniería, facer na Castellana, na Escola de Inxenieros Industriais, o grado superior. E alí é donde me atopei co movimento antifranquista que, como sabedes, ademais das fábricas, era moi activo no mundo universitario, non? Por que ingresamos neste movimento antifranquista? Bueno, eu recordo as manifestacións no campus da Universidade de Madrid, que era non era Complutense, e o que máis berrábamos era democracia sí, dictadura non. Ese foi o meu estreo, porque ao principio me dedicaba a estudiar solamente, non? Pero, non sei, me sentía mal porque sendo fillo de traballadores, pois que me dedicara a estudiar solamente porque levaba unha carreira, mentras outros pois iban ás asambleas, en políticas, estaban moi felices, as organizacións que existían naquel momento, empecé a ir a todas as manifestacións e como por todas as cousas, iba a todas, non perdía unha. No campus era unha maravilla porque non mandábamos no campus, andaba a policía armada a cabalo, pero cando cargaba era fácil escapar, non menos unha vez inxenieros agrónomos que entraron dentro, nos colleron, pero tivemos sorte, non? Democracia sí e dictadura non. Como todos sabemos, como todos sabemos, nós vivíamos nun residuo que quedara do nazifascismo dos anos 30, que a dictadura de Franco, paralelamente, naquel momento, había dictadura tamén en Portugal, en Grecia, o cual pois era un desastre, non? Porque o resto de Europa era democracia, vivía en democracia, pero ao mesmo tempo era unha oportunidade. Entre estudiar aplicadamente como viña facendo hasta ese momento e empezar a facer a revolución, naturalmente decidín, como tantos naquela época, intentar axudar para o derrocamento da dictadura. Na Universidade de Madrid empecé nas comisións de estudiantes que organizaba o Partido Comunista de España. Entrei logo na organización universitaria do Partido Comunista de España e nese momento, que foi o ano 67, entre os anos 67 e 68, cando eu comecei a militar, fixemos algo extraordinario, que seguindo a experiencia de Barcelona, que é facer dentro da universidade, elixindo democráticamente aos delegados, un sindicato democrático. En Barcelona era o Sindicato Democrático da Universidade de Barcelona, nós o Sindicato Democrático da Universidade de Madrid. Esa foi a miña estrea. Volvín a Galicia a finales do 68 e perdón, no verán do 68, despois da manifestación do 68, que significou, digamos, a referencia do maio francés en España, que é o mitin que organizou, en fin, amigos que en políticas de Raimón, ¿no? Despois deso salimos en manifestación e aos 2 días seguintes pois regresei a Galicia. A finales dese ano entrei en contacto co Partido Comunista en Vigo e a finales dese ano viaxei a París para fundar o Partido Comunista de Galicia na clandestinidade. No ano 1972 fun cooptado ao Comité Central clandestino do Partido Comunista de España, no que estive o resto do franquismo e durante a transición hasta os anos 80. O partido, ao mismo tempo, que facía unha actividade política, digamos, interna, de proselitismo, etc., estábamos pola refundación, a reconstitución dos movimentos sociais, sobre todo do movimento obreiro, pero tamén no campo e en primeiro lugar, naturalmente, na universidade, que é onde nos atopábamos. Por lo tanto, sempre militei. Vamos 5 minutos. Sempre militei, ya estarán, sempre militei en movimentos sociais ao mesmo tempo que fixen traballo político, primeiro na universidade, en 1969 na creación das comisións campesiñas en Ourense, que foi a que iniciou a loita contra a cuota empresarial agraria, e en 1972 eu, sendo o responsable político do partido do movimento obreiro, pois estuve na organización da folga do 72, era o que redactaba as octavillas e me reunía en o que chamábamos comité de folga cos compañeiros que dirixían fábricas por comisións obreiras, e aquí teño que rematar, porque chegou xa o meu tempo e aquí hai moitas máis cousas que quedarán para outro momento, pero quero terminar igual que pensaba, é dicir que logo vi represión, movimentos sociais, movimentos políticos, reivindicación da autonomía, o 4 de Nadal do 77, e eu pensaba rematar como vou terminar agora, é dicir, mereceu a pena. Nada máis. Entre os partidos de izquierda que apoian ao goberno actual. E entón, sin eso, que vai pasar con este tema? Porque si se empeza a tratar o tema realmente judicialmente, van salir moitos casos, non solamente os coñecidos, sino moitos casos, sobre todo, de tortura. Que hoxe en día pasará o mesmo si o denuncias que contaba aquí Manuel, non? É dicir, que a lei de amnistía impide xulgar aos torturadores ou aos asesinos, non? En ambos casos. E inexplicablemente se sostén esta idea entre os partidos que apoian ao goberno actual, pero non se fai nada, non sei se é pola persona que se puso ao principio ao frente deste tema, que é un secretario de Estado, ou como fora. Hai un cambio positivo, e é que con o actual ministro que leva agora o tema de memoria histórica, se acordou celebrar o 50 aniversario da morte de Franco e o 50 aniversario de democracia. Bueno, pois é unha pequena luz que se abre nun tema que está realmente oscuro, non? Eu aconsello moito que neste mes de marzo van pasar pola segunda, pola TV2, unha serie documental dirixida por Gutiérrez Aragón, que é unha idea original de Nicolás Sartori, compañeiro meu no Comité Central do Partido Comunista de España, dirixente histórico, fundador de Comisións Obreiras, que se titula La conquista de la democracia. Vai ser a primeira vez en anos que se enfoque o tema da transición desde o punto de vista dos movimentos sociais, por primeira vez. E é importante porque ao redor deso e da comisión que se formou non solamente se realizan congresos, sino outras actividades, entre as que entran na que estamos aquí, porque efectivamente vai a ser todo un ano de actividades. Pero non se logrará poñer a primer plano o tema da memoria histórica ata que se acepte eliminar. A lei de amnistía. Eso se fixo noutros países, concretamente en América Latina, e tratándose os delitos de que estamos a falar, delitos de lesa humanidade, que non prescriben nunca, simplemente hai que decidir si as leyes de amnistía impiden que se investigue estos delitos como delitos de lesa humanidade, tortura, homicidios, violacións, etc. etc. E eso se resolveu non solamente porque algúns países como en Argentina se xulgaron aos represores, se someteron na cárcere aos da xunta militar, e que ademais o dereito internacional o deixa moi claro, os delitos de lesa humanidade, donde son funcionarios públicos, son as instituciones públicas as que hai que inculpar a través de determinadas persoas, hai que inculpar de todos esos delitos. Eso se fixo xa noutros países, pero en España hubo un exceso de prudencia de todos os partidos e do Partido Socialista tamén, sobre o tema, para non encrespar as cousas coa dereita. Pero é que, que pasa? Que o señor Feijóo xa dixo que unha das primeiras leis, si goberna, é abolir as leyes de memoria histórica. Si non o facemos xa, quedan 3 anos hasta as próximas eleccións xerais. Cando se vai facer? Ese é o tema que nos preocupa. Non o digo solamente como víctima do franquismo, sino como un cidadán preocupado pola situación que temos hoxe, polo auxe da extrema dereita. As enquisas todas están dando a que hai unha maioría, a maior parte das enquisas están dando que hai unha maioría para gobernar entre o PP e Vox. E o PP está disposto a gobernar con Vox. Eso está clarísimo. Protestou Feijóo porque Sánchez non convoca a Abascal nese turno que van facer mañán polo tema de Ucrania, dicindo que é a terceira forza en votos. O sea, que aquí, mentre noutros países como Alemania e en outras se poñen de acordo, e no pasado recente o fixo tamén Francia, todos os partidos se poñen de acordo con un cordón sanitario para impedirlle á extrema dereita que chegue ao goberno, aquí temos toda a posibilidad de ter un goberno PP Vox no ano 2027. E como se combate isto? Pois se combate, e sobre todo, sabedes, porque vos onde está medrando máis entre a xente moza da vosa edade, como sabedes. Aquí non vai, eh? Eh? Aquí non vai. Entonces, que quero decir? Que quero decir con esto? Que quero decir que se non aproveitamos os anos que quedan, e o goberno se decide a terminar con ese veto ao tema de que se xulguen os delitos de lesa humanidade como cometidos durante o franquismo, pois entonces non vamos a dispoñer de algo que parece que se intuye, e é que a mellor ferramenta que temos para evitar a alza de votos da extrema dereita é a memoria histórica. A xeración nova vese, como neste acto que estamos aquí, o que foi o franquismo. Carlos, unha pregunta, é que hai dúas palabras perdidas, ou tres, Perguntei. catro, cinco. No, pero que hai unha cosa que antes de que falen eles me gustaría que dixera, porque todos responderon a terceira pregunta, e me gustaría que responderas a terceira pregunta. A terceira pregunta quedou pendente e tiña que ver coa representación. E ti acabas de decir que foras víctima do franquismo e ahora estabas falando desto, pero fala do pasado si queres, si non o deixamos. No, vamos a ver. É a segunda vez que che fago. É a segunda vez que estamos nunha aula, pero xa me pasou noutras universidades. Sempre aos colegas e particularmente aos alumnos, porque a outra vez que fixemos eu aínda daba clase. Entón, aos que dera eu clase de historia medieval,. Pois logo tú me levaches en Contemporánea a explicar que fora torturado, non? Entonces eu teño xa algo de experiencia nese sentido. Recoñezo que os compañeiros, como aquí explicou Manuel, que están poñendo querelas, tamén Gerardo Iglesias, tamén Galante da Liga, tamén Luis Melle, un amigo, un compañeiro do PC, as poñen querelas e ya se atopan co muro de que eso non, a xustiza española non o vai tratar porque eso, a lei de amnistía cubre eso. Eso é moi discutible. En todo caso, en dereito internacional habería que perseguir eses delitos por lei de amnistía ou non. El quere que trato o meu caso? No, simplemente que recordes sí, os feitos puntuais. Pero el quería falar porque foi a miña tortura cando en Comisión Campesina de Ourense judicial, porque me desaniman para facelo dúas cousas. Unha, o que se está a falar, de que os xuíces non están pola labor, e o goberno non fai nada, porque o goberno podería, mira que está sacando leis, os votos mínimos para eso, con un enfado tremendo por parte do PP e de Vox, por que non elimina, buscando fórmulas como tamén a Comisión de Dereitos Humanos da ONU, etc., recomenda o tema da amnistía, e empezamos a dar testimonio e a denunciar os protagonistas que aínda estamos aquí, porque ao mellor de outras das desaparicións na Guerra Civil, pois xa non están, pero é que os torturados estamos. E entonces Pasamos a palabra se queres. No, ese é o primeiro obstáculo. O segundo obstáculo, perdón, que vos afecta a vos, eu fago o que vin que fai Galante sempre que me preguntaba, pobriño, morreu igual que Miguel Niño o ano do da COVID. Do COVID. Bueno, pois contar algún detalle nada máis, pero non podes contalo todo primeiro, porque é moi difícil que haxa empatía. Eu notei que é moi difícil. Pola experiencia de conferencias académicas donde sale o tema como aquí e empezas a dar algúns datos e se crea un silencio ensordecedor e logo salen unhas preguntas rarísimas por parte dos estudiantes, rarísimas, que a un o desanima. O sea, se eu conto toda esta historia que me consta porque é desagradable de contar e de rememorar. E iso que eu salín moi ben librado da tortura, porque lles dixen que non lle diría nada se lle daba unha uña que debía o brazo inteiro, e conseguín aguantar todo o que me fixeron para poder asinar unha declaración desas características. Pero aínda así é desagradable para mí. Se non hai empatía do público que te está escoitando, é que pensas hasta que punto é útil. Sería útil en sede judicial, obviamente. Ahora, en público. Eso hai que chegar para que eles entendan o contexto. Damos as palabras que faltaban. E non había outra aí primeiro aquí. Bueno. Sí, e o medo se resolve traballando en organizacións e en movimentos sociais, se resolve, digamos, colectivamente. Por exemplo, che toca estar en Ucrania. Te apuntas voluntario para ir contra a ocupación, o fixeron miles, que ao mellor nunha situación normal non sei con cousa parecida, porque algúns bastante morreron. É dicir, que hai, depende da situación histórica, é unha situación histórica en la que nos apuntamos moitos, sabemos todos os peligros que corremos. Se tes un grado, un cargo na organización e podes falar moito, se agrava, digamos, o peligro de que che torturen e todo eso, pero resolvemos entre todos. E te apoias nos demais. Por eso, en España, os movimentos sociales non resurdiron hasta que naceu unha xeneración nova, porque a xeneración anterior tiña Non tomaba postura pública. Mataron a tantísima xente que non se movía nada ou casi nada. Pero cando apareceu a nosa xeneración, a xeneración do 68, aquí e en outros lugares, nos animamos a movernos e entre todos, digamos, neutralizábamos o medo. Ora, tamén se podía tocar, pero non deixaba de facer as cousas. Non deixaba de facer as cousas, eso é importante. E logo, tú ves aquí que hai un grado de conciencia que temos formación universitaria. Bueno, pero é que nas asambleas obreiras con xente daquel tempo é o mesmo. Tú vas a Vigo alí, non che digo nada, ou a Ferrol, sobre todo, é o mesmo, un grado de antifranquismo tremendo, etcétera, de traballadores normales daquela época, é o mesmo. Sempre o factor colectivo é a clave para entender, e o contexto histórico. Home, vos vivides unha situación que podedes votando cambiar de goberno, nós non tiñamos esa posibilidade. Entonces, claro, nos enfrentamos a esa situación, non só aquí, tamén se fixo noutros países, como colectivamente, como xeneración. Esa é a clave. E con medo. O luns estarán ferroláns e ferrolanas. Nunca o sentimos realmente, fora dos que estábamos na llaga, nunca o sentimos. Tampouco o necesitábamos tanto, porque realmente non o facíamos para ter un reconocimiento. Éramos o que outros idealistas, non? O facían porque era o correcto, había que facelo, alguén tiña que facelo. Entonces non sufres especialmente porque, claro, se vai reflexionar que tipo de sociedade democrática é este que se esquece dos que loitaron pola democracia e contra o réxime. Claro, este entra dentro das limitacións da transición que puidemos facer, non? Que tiñamos forza para facer, é dicir, temos unha democracia que non recoñece aos que loitaron por ela, pagando un precio, en algúns casos, bastante elevado. Esta.